Ocupámonos agora da actualidade política na nosa provincia. Saudamos a Álvaro Vila, secretario provincial do PSDG-PSOE e alcalde de Taboadela. Moi bons días, Álvaro. Hola, moi bo día. Comezamos no Concello de Ourense, Álvaro, que ademais segue sen orzamentos. Crees que é viable esta situación? Bueno, creo, vamos a ver, o que non estamos, creo que en disposición os partidos políticos é de non ser útiles donde nos sitúa a ciudadanía. Como ben sabemos, ou como ben sabedes, apenas fai un mes, o Partido Socialista facilitou de que os tres grupos políticos da oposición, Partido Popular, Partido Socialista e BNG, puderan conquerir unha alternativa ao concello, ao grupo que goberna neste momento, que é Democracia Ourensana. Ben, pusemos unha moción de confianza ligada aos orzamentos, e tanto BNG como o Partido Popular se negaron a sentarse co Partido Socialista a tomar ningún tipo de acordos, ni siquiera a falar, o non por non. Entonces, ante este bloqueo, eu creo que nin o Partido Popular, nin o BNG, repito, que non se quixeron sentar ni con nós, e agora ambos partidos se poñen de perfil de cara a un orzamento co Concello de Ourense simplemente por bloquear a institución. Estamos falando de proveedores, de empresas, de autónomos, e demais funcionarios e demais xente que está pendiente de cobrar. E por eso, incluso veciños que necesitan actuacións e servicios, todo isto está bloqueado. Eu creo que se o Partido Popular e BNG non queren facer un goberno alternativo, o que non poden é, por un lado, bloquear o Concello, e por eso creo que a oposición tamén temos a obligación de ser copartícipes do funcionamento das institucións, non bloquear sistemáticamente as institucións. Estamos xa no terceiro ano deste mandato na Deputación de Ourense. Álvaro, como valoras o traballo do Grupo Provincial Socialista desde a oposición? Bueno, nos en todo momento a nosa labor que se chama totalmente positivo, é dicir, por unha banda, entonces o bo que pasou, digamos, nesta Deputación de Ourense foi en base a propostas e iniciativas do Partido Socialista, e deronse avances en varios aspectos. Deronse avances por o esforzo que fixo, sobre todo o noso grupo, para pôr propostas en riba da mesa e ter a suficiente flexibilidade para chegar a acordos co grupo de goberno. Recordemos que foi o Partido Socialista quen, dende a oposición, facilitou que a Deputación teña orzamentos estes 3 anos, que non é fácil. Propostas, iniciativas, diálogo e acordos marcaron a línea de traballo do Grupo Provincial Socialista. Unha línea que cada vez se encontra con máis dificultades, pois últimamente estamos vendo como o presidente está cedendo ante as presións dos históricos que queren voltar ao pasado máis rancio do Partido Popular, o máis rancio do Partido Popular na Deputación de Ourense. Unha das apostas do PSOE foi cambiar o modelo de financiamento dos concellos. Falamos dese plan único Cooperou. Que supón este plan para os concellos da provincia e por que considerades que é un dos vosos logros deste mandato, Álvaro? Sí, nos cando chegamos ao este inicio do mandato, o que nos propusemos é cambiar o financiamento dos concellos. Anteriormente era un financiamento totalmente discriminatorio, onde se repartía basicamente o 30% do recurso da Diputación aos gobernos do Concello do Partido Popular. Entón, puxamos un plan en riba da mesa, que é o plan Cooperou, donde en este momento está repartindo, digamos, a Diputación alrededor de 23 millóns de euros con criterios totalmente objetivos, é dicir, en base a población, en base a envellecemento, en base a rede de estradas que ten cada concello e demais. Entón, nestes momentos, cada concello sabe no mes de outubro e novembro, cando vai conquerir ou cando vai confeccionar os orzamentos do seu concello, a disponibilidade dos fondos que vai conter o ano seguinte. Entón, isto é fundamental para os concellos e é fundamental que isto se teña en conta, porque quen facilitou todo isto, quen conquiriu todo isto foi o Partido Socialista desde a oposición. Álvaro, temos que despedirnos. Graciñas. Álvaro Vila, secretario provincial do PSDG-PSOE e alcalde de Taboadela, por estar hoxe con nós. Que vaya moi ben. Graciñas.